A Xunta presentou en Ribeira o primeiro censo do Patrimonio Marítimo de Galicia. Recóllense case 1.500 bens do litoral galego e 28 áreas NAI, 3 no municipio ribeirense. O Auditorio de Ribeira acolleu esta mañá a presentación oficial do primeiro censo do Patrimonio Marítimo Inmoble de Galicia e dos espazos de interese cultural marítimo coñecidos como áreas NAI. Esta iniciativa está marcada no Plan da Cultura Marítima de Galicia, PECUMA, e busca conservar, difundir e dar a coñecer o litoral galego. Van a ser ferramentas moi valiosas que xorden das necesidades que se detectaron durante a investigación que xa se iniciou no ano 2021, cando se puso de manifesto a importancia de contar con iniciamos unha investigación pioneira destinada a identificar, documentar e analizar os elementos patrimoniais vencellados á cultura marítima de Galicia como un dos primeiros froitos dese marco de colaboración entre a Consellería do Mar e a Universidade da Coruña. Proxecto liderado polo doutor arquitecto Óscar Fuertes da Universidade da Coruña. Realizouse un traballo minucioso no que se inventariaron 1.452 bens patrimoniais. Entre os bens patrimoniais podemos destacar asteleiros, faros, factorías de salgadura, plantas conserveiras, peraos, ramblas, carpinterías de Ribeira, salinas, telleiras, viveiros e núcleos marinos. Todos eles foron categorizados e acompañados das súas correspondentes fichas normalizadas, que reúnen unha información histórica, a súa información cartográfica, técnica e documental, de cada un dos elementos do noso patrimonio cultural marítimo. O labor realizado, quero resaltar que é unha labor enorme, é unha labor moi minuciosa e, ademais de todas as tarefas de recopilación documental, fíxose unha inspección ao detalle mapeando máis de 24.000 kilómetros do noso litoral. Ao longo de máis de 3 anos de traballo de campo, hai tamén un estudo tipolóxico que permitiu identificar 83 tipoloxías patrimoniais agrupadas en 3 categorías: patrimonio marítimo, arqueolóxico, enolóxico e industrial. Tamén se fixo un censo dos espazos de interese cultural marítimo coñecidos como áreas NAI. As 28 creo que son áreas NAIs que hoxe se presentan, nós en Ribeira temos 3. Somos un dos concellos que máis áreas NAIs teñen e iso é por algo, é porque Ribeira é mar, porque Ribeira é patrimonio, Ribeira é cultura e todo isto vai vencellado tamén á memoria do noso povo. Polo tanto, eu quero poñer en valor hoxe esas 3 áreas que son o núcleo de Corrubedo, un espacio e unha parroquia espectacular no noso municipio, a Illa de Sálvora, a illa máis bonita do Parque Nacional Illas Atlánticas, e, como non, tamén ese espacio de Area Secada e Punta Castro. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, fixo fincapé na importancia desta ferramenta que facilitará o cuidado dos bens marítimos. Vamos a ver todas esos elementos, esos bens que temos espallados, dispersos por todo o noso litoral, e donde, ademais, vamos a poder identificalos perfectamente a través dun visor e cunhas fichas individualizadas a cada un deles que nos van a permitir a hora de tomar decisións, a hora de poder actuar desde a administración, poder ser moito máis específicos, moito máis concisos. O que non é coñecido é imposible poñelo en valor. E eu creo que aquí se fai un traballo que ven a complementar ese traballo enorme que se fixe tamén desde a Consellería de Medio Ambiente. Este coñecemento pode atoparse na web culturamaritima.xunta.gal, onde se inclúe un visor interactivo que permitirá á sociedade explorar o censo e as áreas NAI. Nela hai información xeorreferenciada sobre os bens inventariados e hai un espazo para a xente denominado Achegas para recoller novas contribucións sobre os mesmos.